A Dirección Territorial de Ourense da Consellería de Medio Rural alerta de que a partir da vindeira semana prevese que o insecto véctor que transmite a enfermidade flavescencia dourada da vide alcance a fase biolóxica na que é infectivo para os viñedos. Esta enfermidade é mortal para as cepas infectadas. Ata data, na provincia de Ourense, constatouse a súa presenza en diferentes zonas dos concellos da Arnoia, Cortegada, Gomesende, Padrenda, Pontedeva, Quintela de Leirado e tamén en Ribadavia. Esas deteccións provocaron que a Consellería do Medio Rural establecese zonas tampón nas cales hai que extremar a vixilancia, impoñendo a realización de tratamentos fitosanitarios co obxectivo de impedir o avance da enfermidade. Esas zonas tampón comprenden xa a maior parte dos viñedos da denominación de orixe ribeiro. Ademais, como queira que Portugal ven de confirmar a presenza da enfermidade na zona fronteiriza con Monterrey, as áreas de produción desa comarca pasan a considerarse zona tampón, polo que nelas vanse establecer as mesmas obrigas relativas á aplicación de tratamentos insecticidas. A Consellería do Medio Rural, en colaboración cos concellos con parroquias afectadas, planificou unha serie de charlas informativas dirixidas aos viticultores. Nestas charlas vaise informar sobre o calendario de tratamentos e os produtos fitosanitarios autorizados para erradicar o vector transmisor da flavescencia.